Non é unha demanda nova, senón que a iniciativa cidadá de Boiro leva meses solicitando ao Concello que dote de desfibriladores a todas as instalacións deportivas do municipio. Xa en marzo do pasado ano o Pleno aprobou por unanimidade unha moción ao respecto, sen que polo momento se teña materializado. Pedimos hai un ano e pico un desfibriladores e ademais unha coberta aquí para os pais cando veñen os rapaces a cubrirse. Foi un ano que presentamos as mocións, foron aprobadas por unanimidade, pero o alcalde ten un sentido, un espírito de contradición que calquer cousa que sea aprobada, que ten a obligación de levarla a cabo por lei, ele leva a contraria e non o fixo o día de hoxe. O voceiro da formación independente insiste en que esta actuación suporía un gasto menor, pero axudaría a salvar vidas acurtando o tempo de resposta no caso de parada cardiorrespiratoria. A xente que é sencillo, é os propios que os vende que valen 1000 e pico euros e prepara a xente para saber utilizarlos. Hoxe, os ataques cardíacos, como sempre, pero hoxe máis, porque a vida é moi agitada, deporte e tal, se necesita ter un aparatito destes que costa pouco, e se salvarían a cousa de minutos, e se salvarían moitas vidas. O día que ocurra algo desagradable, creo que o alcalde tendrá que responder a todo eso que poida ocurrir. Manuel Velo lembra que nos últimos meses xa se teñen rexistrado incidencias deste tipo no municipio, que non conta cos medios axeitados.